A Deputación de Ourense ten na súa páxina web a disposición de cidadáns, entidades e institucións a información planimétrica e xeográfica das entidades incluídas no expediente do Ben de Interés Cultural da Ribeira Sacra. O portal da institución provincial publica os planos, a relación de parroquias e concellos enmarcados neste territorio xeográfico, destacando que se abre un período de información pública de 3 meses para a consulta dos datos. O pasado 21 de decembro, a Dirección Xeral do Patrimonio Cultural incoaba como BIC coa categoría de Paisaxe Cultural a Ribeira Sacra como paso previo para o recoñecemento do valor sobranceiro deste territorio, con características culturais, materiais e inmateriais singulares, obras combinadas da natureza e o ser humán. Ábrese agora un período de información pública durante o prazo de 3 meses e que poderá ser feita tamén nos concellos afectados pola declaración, no que a Deputación de Ourense pon a disposición dos interesados a información referida a este tema.